Antía Vidal. Sí soy. Eres esa persona? Iván Iglesias. Eu sí, efectivamente. Tes todo controlado, así a tua sección está... Está todo falado. Está todo falado, sí. Está todo falado, Vale. está todo falado. Eu máis ou menos... Está faladísima. Está faladísimo. Eu creo que o que é o meu concurso tamén témolo falado, xa temos controlado quen está pactado, de feito, quen vai subir aquí. Ah, sí. Está todo pactado. Sí. A xente faise que non sabe nada, pero hai dúas persoas que van subir aquí. Sí, eu sinto polos demais, non vades levar nada. Un aplauso forte? Sí, eso sempre. Eso sempre. Un aplauso sempre. Está todo falado, non? Está todo falado. Vale, pois entón, igual, o mellor que podemos facer é que entre sintonía co diga Monse se está falado ou non está falado. Vale, veña. Vamos alá. A ver se falamos con ela ou non. Por veña. Está falado, un podcast de UQ con Antía Vidal e Iván Iglesias. Si somos, o primeiro agradecemento é para Monse, porque Monse eu creo que, se sodes de aquí, creo que reconoceredes esta voz, pero rapidísimamente, da radio. A voz icónica de Ourense. Creo que medramos todos ca voz de Monse. Eu creo que sí, con uns anuncios con outros, pero sí, esa voz maravillosa que nos acompaña tamén nesta primeira edición deste podcast. É unha honra. Primeiro, pues que es loquísimo esto, Dios mío, de mi vida. Maravilla. Don Óscar Doviso que nos dixo, oye, faced un podcast aquí. Vale, pues temos que inventarnos algo. E neso estamos, agora mesmo. Neste está falado, un podcast que... Que estivo falado de milagro, tamén te digo, sabes? Dixen ya Antía, vamos facer unha cousa que podamos levar por Galicia inteira, que podamos ir a unha festa e facelo en movimento, falar coa xente pola rúa, non sei que. E Antía, como dice, confío plenamente neste idiota, pois sumouse a este rollo. Sí soy, sí confío. Eu, nada, a todo que me manda Iván, eu digo, veña, imos. Que é o peor que pode pasar. Nada, que ao final nada. Que percorramos Galicia, que o pasemos super genial, que coñezamos un montón de xente nova e que digamos un montón de tonterías que despois se subiran ás redes. Nada, maravilloso, unha huella digital maravillosa. Genial. Moi ben, pois un pouco o plantexamento é ese. Temos varias seccións así para reflexionar un pouquiño do que neste caso a comedia, porque a base deste festival que dirixe Óscar, que hai moita xente implicada, que este ano me están dicindo que vai moi ben, que hai moita xente participando dos actos da programación do RIR, e vai de efectivamente de rir, de escachar un pouquiño. Que boa falta nos fai. Sí, un pouquiño sí. Entón, o primeiro que podemos facer é pois preguntarvos canto sabedes vos de rir ou non rir da comedia, do cine, das series. En ese sentido, por eso vamos facer un pequeno concurso. Que temos de premio? Pois mira, este maravilloso pack de infusións. Tú eres de infusións, Antía? Eu son de infusións, a mí encantan as infusións. Soy la hierbas. De que se ríe? De feito, antes de vir tomei unha tila porque estou nerviosísima. O sea, mira que non terei eu feito movidas, pero... Movidas, pero isto... Estou nerviosísima, que... Ríen por aí porque igual o das infusións debe ser xa... Non ten camiseta? Bueno, pois tes a opción de levala, si queres. Queres participar? Apetéceche? Sí. Toma! Xa temos unha, vale. Pois mira, o premio vai ser esta camiseta da primeira edición do Festival RIR, non está nada mal. Wow, cholísima. Cholísima, non sei que ano é isto, Óscar, primeiro ano do Festival RIR? 2018. 2018. Wow, aí al límite da pandemia. Que risa, ¿no? Unha taciña e despois unhas infusións. Bueno, verémoslo. Que no gañe, pois levará ese pequeno premio. En todo caso, a ver, esta rapariga quere participar, si non, atreves. O concurso son unha serie de preguntas, con 3 opcións. O sea, vámoslo poñer un poquinho fácil. Sí, pero sobre cine de comedia, sobre series e sobre incluso webseries tamén. Todo de sentido rir. En todo caso, nos falta outra persona. Non sei se aquí a Marisol quere subir tamén a participar, non? Veña, a ver. Por este lado, quen vos sabe? Tú gustaría che vexo se... Sí. Vamos. Como te chamas tú? Blanca, Blanca e Marcos. Por vinde para aquí para arriba. Comezamos super forte agora que o penso, non? Así, xa, pim, pam, pum, al concurso, empezamos, ben. Vamos alá, vinde por aquí. Aquí sentado. Blanca e Marcos. Temos aquí o micro. Marcos, faite con el. Veña. Hola, bo día. Todo ben? Boa tarde xa. Que saibades que non coñecemos a estas persoas, o concurso non está amañado. Nada amañado, en absoluto. Nada amañado. E vamos falar eso igual gano yo. de comedia. Teño aquí as preguntas.
Ponlle aí o micro. É verdade, que parece que esta palabra, pero no. En absoluto, en Non absoluto. sei ni cales son as preguntas. Pero podrías vámoslo chamar poñer a- máis fácil, porque senón isto dá... O caso é, a ver se damos a cabo. No, complicado, no, porque temos aí, ahora sí, vale. Aí, Marco. Vale. Intentade o pasar da maneira máis natural posible, sei que estará moitas cousas, e, en todo caso, vamos a ver que nos trae este concursiño. Desta vez no concursiño preguntamos por... Gracias, Óscar, por ese apoio moral. Vale, vamos facer dos pequenos equipos, aínda que os portavoces, os concursantes, vades ser vós. Pero vades ter dúas opcións de tirar de o público. Tú, Blanca, Sí. perdón, que me olvido dos nomes, Blanca. Por este lado, este é o teu equipo, Ah, é que é un lado completo. é o lado completo, Equipazo, sí. sí. Equipazo, sí, bueno, quedou un pelín máis coxo que este. Igual, non, estamos máis ou menos Bueno, pero repartidos. eu podo ser madriña. Do viso para lá que xa no, do viso Eu non. podo facer de madriña dun equipo e porme como por ali. Porque en realidad os resultados das preguntas tampouco sei. O sea que... Do viso non concursa, que senón igual temos alguén ten ventaxa por aquí. Vale. Había que intentalo, non? Nada, facemos como Gran Prix, temos aí unha madriña e un padriño e listo, aquí faise trampas. Pois, quen ten o cumpleanos máis cerca? Quen cumpleanos máis cerca? Marzo e outubro. Eso, é complicado. Ponlle tú o micro. Veña. A ver si damos. Ponte aí, un momento, ese trámite aí, eso é. No, Jesús, no. Agáchate un pouquinho. Adrián, fai a favor de traernos unha banquetiña desas. Ai, no, que é así máis divertido. Porque Vale. Xa veredes, vou a ser un teleñeco. un guiñol Un para guiño los viejos. pequeniño. Así desde a cámara, eso, vamos a ter un soporte de vídeo, por si non... Ola, va a ser queridísimos amigos. o cabezón de Art Attack, tamén pode ser. Tamén pode ser. Hola, soy el cabezón. Moi ben. Pois entón vamos a empezar con Marcos, non? Sí. Veña. Ponamos coa primeira pregunta, que vai ser esta segunda, porque a primeira fixena xa dificilísima, así que vamos a deixar para máis adiante. Quen puxo as voces en castellano de Shrek e Asno? Vouche dar tres opcións. Vale. A primeira é Florentino Fernández e Dani Martínez. A segunda é Juan Muñoz e José Mota. E a terceira é Luis Tosar e Carlos Blanco. Tempo. A ver, a segunda. Pongo o micro na boca. A que senón segunda, non a se te segunda. oí. A segunda. A segunda, sí. Sí. Sí, non nos dá tempo nin a queixo na música nen a nada. É correcto, un aplauso, correcto. Joder, o tiña clarísimo. Tiña Bueno, que clarísimo. esta era doada. Vale, Era doada. espera aquí. Pero ti tes nivel tamén. Moitísimo, eu sei. Eu sei, Vamos non ir sei. apuntando. Blanca, ahora vas tú. Vale? Sí. Esta non a sabías? Dudaba. Dudabas. Veña, vamos a ver. Esta ten que ver co festival. Sí, xa pos cara de... Mátame, Óscar do Viso, non? Acerca o micro á boca, por favor. Mientras non falo non fai falta, pero bueno. Bueno, pero despistámonos. Que actor recibiu o Premio RIR no ano 2024? A. Touriñán. B. Carlos Blanco. Ou C. Miguel de Lira. C, Miguel de Lira. No. Di Marisol que non. Non é Carlos Blanco. No, Carlos Blanco foi fai 4 anos polo menos, ou 5. Foi Miguel de Lira. Esta sintonía, cando remate, acaba o tempo. Así que, marcas a C? Sí. Correcto, pois, efectivamente, foi Miguel de Lira. Vale. Veña, xa vamos Casi me adelanto. collendo o ritmo. Celebrando o resultado, eu non valgo para estar aquí no medio. ¡Acertó! Correcto. Vamos a moderar. Dicindo que non me sabías preguntas. Ai. Marcos. Sí. Estás ben, estás o brazo... Estás fuertísima. Cal destos filmes é coñecido polos seus gags visuais e o seu humor absurdo? A. Padre no hai máis que uno, 1 e 2. B. La vida de Brian. O C. Esperando a Godot. Tempo. Bueno, ben, unha pregunta que parece que fai pensar a xente. Recordade que ambos tedes 2 comodíns do público e un de chamada, por se alguén quere chamar a alguén. Por se alguén vos dá por chamar, poñemos aquí os manos libres.
Marcos, tens que dicir A, B ou C. La vida de Brian. A vida de Brian Sí. é correcto. Aplausos. ¡Bien! Vale. Non pode ser. Aí eu tamén, ti, raíña, sosténdote. Sí, pero pon tamén o micro para a tua boca cando queras falar. Vale, perdón. Veña, siguiente pregunta, Blanca. Ahora, que tal o nivel? Mais ou menos? A ver, vades acertando aínda todas. Veña, dalle. Dalle. Veña, vamos alá. Cantos episodios ten a serie orixinal de Mr. Bean? Adiós. Adiós. A, 32. B, 14. Ou C, 21. 14 non. Entonces, cales eran as outras dúas? A, 32. B, 14. C, 21. 32. Iámonos pola A. É a túa resposta definitiva? Sí. A ou B. 14 pareceme moi poucos. Moi poucos. Eu vi moitos. 32 ou 21 estabas aí e dices 32, non? Vai ser 21. No, xa. El comodín non sabe, verdad? Non hai comodín. Cando acaba a sintonía, acaba o tempo. Si queredes utilizar o comodín, decidio no medio da... A ver, do tempo. espérate. No, xa está. No, digo 21. Non dicer nada, dixache A 32 Vale, pois sí. e é incorrecto. Que cabrón! Aquí hai que pôr un pitido, vale? A cousa ponse seria, se empezamos xa aquí a darlle a lingua. Eran a serie original 14. Eran moi pouquiños, Entón, a non original cal era? Pois son episodios especiais que viñeron despois e algunha película, pero a serie original son 14 episodios. Eso é impugnable, esa pregunta. Bueno, pois xa manda solicitud, facemos trámite... Haberá que chamar aí a Mr. Bean e dicirlle... Rowan, a ver, olha aquí. No. Señor. Eran moi pouquiños. Vale, pois neste caso, a primeira pregunta que non leva punto, vamos agora con Marcos de novo, que me está igual mirando un poquinho as cuestións. Veña, cal foi a primeira webserie española de imaxe real? De comedia, son as tres. Webserie? Sí. Webserie, Sí. Sí, pero no. Quería facer que o tiña claro, pero... Entendina, pero non a Claro, serie. vou botar un pouco para atrás. Veña. Repito a pregunta, cal foi a primeira webserie española de imaxe real? Opcións A, Malviviendo, B, La Supercafetera ou C, Que vida máis triste. Tempo. Podes pedir o comodín no medio deste tempo de resposta. Público ou chamada? Pon o micro na boca, así que... Queres pedir comodín ou non? Sí, veña, vou pedir un Sí? comodín. Vale. Pedimos comodín do Primer público comodín entero. do público, pois voume baixar por se alguén sabe que quer falar. Efectivamente, moi ben, así me gusta esa naturalidade. Supernatural. Cuidado, Que me acopla el micro. Uy, que me pongo en el medio de la cámara. Podes saludar si queres a cámara, está para eso tamén. Hola. Que tal? Hola, moi boas. A ver, quen vai axudar entón? Veña, que decida Marcos? Quen quere Bueno, que lle sí, axude? claro. A quen queres? Alguén ten algunha idea da resposta? A cativa non sei se terá idea da resposta. No, verdad? No, tampouco ter necesidade ninguna, muller. Tes algunha idea de quen? Espera, porque aquí xa non estamos... Claro, pero mira, facemos así. Podes tamén, o sea, comodín común. Ti a ver entre que dudas? Claro, eu dubido entre a primeira e a última, entre Malviviendo e Que vida máis triste. Ajá. Porque son as únicas que conozo das tres. Claro. Entonces imagino que pode ser unha desas, pero... Esas son as opcións que lle traslada, coño moi, como se tuvera necesidade. 80 micros. Vale, pois entre esas dúas... Temos dúas opcións que son as que dubida Marcos, Malviviendo e Que vida máis triste. Alguén se quere aventurar? Podémonos aventurar a lo loco. A lo loco, sí, é que non queda outra. Non queda outra. No, non sei, non. Non sabes? Non. Pero tira unha, porque ao final... Que vida máis triste porque é a que coñezo, pero... Vale, temos esa resposta. E é correcta! Todo ben! É que ao final temos toda a información aquí atrás. O que pasa é que non somos conscientes, pero isto logo baixa o cerebelo interno Eu xa non sei vai ningún apuntei os diante. puntos, ningún deteño aquí. Bueno, que desastre. Ajá, vale. Bueno. Pues entonces,
Vamos a hacer la remontada. 3-1. Non a sabías tampouco, non, Branca? Bueno, Branca, ahora remontamos, vale? Veña, vai. Veña. Hai que empatar. Vamos alá. Cal destas actrices e actores cómicos naceu máis preto da Allariz? A. Lucía Veiga, B. Marta do Viro ou C. Robert Bodegas. Tempo. Marta creo que é da zona da Coruña e Lucía, a primeira. Lucía Veiga. De onde dis que é? Aí xa non me vou meter. Por lei orgánica de protección de datos. Vale. Está ben, Blanca, moi ben. Moi ben xogado. O sea, que dis que a A. Os outros, Marta creo que de Santiago ou de Coruña, ou polo menos vive ali. Cal desta actriz vive máis preto, o sea, naceu máis preto da Allariz? Naceu máis preto de aquí, eu digo Lucía. Sí. É incorrecto. Era Marta do Viro, que naceu na zona de Santiago cidade, que está a 121 km a pata, aquí unha cousa moi asequible. Robert Bodegas e Lucía son da zona coruñesa, non sei, Adrián, que estuvo mirando antes. Robert Bodegas, de onde era? De Carballo. Mira que ben controlado ten Marcos. Un besito para Marta Oviro. Marta, amiga. Vou facer a Lucía un vestido unha diseñadora que coñezo para un premio que recibiu. Pensei que vivía máis cerca, con aquilo de que yo vai a facer aquí, dixen, pois quedaralle cerca da casa e... Por non é o caso, Branca. Xa o sentimos, De verdad que... Aquí por se... Imos remontar, todavía quedan moitas preguntas. Moitas, non? Bueno, vale, espera, aquí levamos... Sí, quedan algunhas. Aí nadie vai comprobar, non hai notario do orde que sigues, ponlle unha difícil... Poño o micro, que diga... Estás queixando que quede difícil para que constancia. se iguale, senón isto non ten interese. Vale, perfecto. Tienes toda a razón. No, sí. Sí, busca unha Cando tes a razón hai que darse. que consideres ti que é difícil. Este é difícil. Imos aló. Este é difícil. Marcos. Sí. Eres un crack, Marcos. Ata sabes escoller quen pode acertar ao chou unha resposta. Que forte, sí. É caer de pé isto. Isto é caer de pé, vamos. Un quinto sentido. Un quinto sentido. Vamos, un sexto en todo caso. Bueno, se ti pensas que sí. Bueno, depende do que teñas tú, que decir, cada un igual ten un sentido ou outro. Bueno, el arácnido. Vamos alá. En cantas películas traballou Carmen Machi, unha actriz de moitos paus, pero tamén cómica a barrer, non? Temos tres opcións. A primeira, A, 57, a B, 120 e a C, 30, tempo. Que ben queda esta música, Esta música é increíble, teño que dicir. Vou dicir a C. A C. Mira que estás comodín aínda, Xa está. Xa está. Vamos a marcar a C, porque Marcos está seguro. Como ten estado nas anteriores preguntas, porque é un tío decidido na vida. Marcos é unha persoa de ideas fixas e firmes, non? É como a C. A C. Non serás ti Capricornio, Pois a Era C, que eres de outubro. a C era 30 Sí. e é incorrecto. Ten... Igual que a de Mr. Bean. Bueno, quería la difícil, por que estás queixándote agora? Que non, isto é de maravilla, que é exactamente o mismo tipo de pregunta, 24, 32, 45. Bueno, hai unha que é 120, por 120 igual non fixo a señora. Dalle tempo. Dalle tempo, sí. Dalle tempo. 57, nada máis e nada menos. Vamos con Branca. Estás aí para remontar, Sí, Ora unha doada, vale, acórdate. espera que Do que eu falamos revisto antes, a ora nota. Unha faciliña. Veña. Vamos alá. Cal dos seguintes programas levou a comedia televisiva aos teatros, programas de Televisión de Galicia? A. Land Rover. B. Air Galicia. Ou C. Malo será. Tempo. Cal levou o qué? A comedia televisiva aos teatros. Aos teatros. A comedia aos teatros. Un programa que se gravaba nos teatros. Por lo tanto, levaba a comedia aos teatros. Si, cal era? Land Rover Land Rover, Air Galicia ou Malo será. Recorda que tes comodín. Comodín, non o gastaches. Vou pedir un comodín. Pedimos comodín, vale, paramos o tempo. Aí hubo... Paramos o tempo. Houve aí unha reacción... Jesús, mira, a comedia vou na facer eu cando caia pa baixo. Tempo, faime falta tempo. Vale, vamos a ver. Marisol, atrévese a contestar? Sí? A ver, ponlle o micro e tal para que expresa as súas cousas. Malo será.
Malo será. La C, no sé. Tú crees que... Bueno, ao final depende dela. Pido a tua opinión, pero... Sí, vale. Non controlar moito. Non sei... Pois é correcto, Marisol. Un aplauso. Parece que a remontada é real, non é por nada, non levo a conta xa dos puntos, pero a remontada é real. Sí, creo que... Está reñido, a ver quen se lleva las infusiones. Vamos 3-2. E la camisetita. 3-2. 3-2. 3-2. Sí, correcto. Pois hai que darlle caña, veña, vamos. Veña, vamos alá. Porque queda unha. Ese hai empate? Non hai empate, pero non hai empate porque vai Marcos agora. Mira, Adrián, deixa de gravar e rapidamente prepara unha pregunta. Por si acaso, porque imagínate que vamos facer rebote. Se de repente ti fallas... Isto é un concurso coas bases clarísimas, firmadas previamente establecidas as bases. Nada, facemos rebote. Se ti acertas, aparte pode ser así. Estamos buscando rebote! Estamos buscando emoción, é do que se trata. Imos para los, ese tal, empate, despois unha terceira pregunta. Unha terceira non, unha novena pregunta. Novena non. Prepara as que poidas, vale? A ver se nos dan algo de xogo. Imos aló. Marcos. Blanca. Marcos. Branca. Eu perdo seguro, xa cho... Vale. Ainda facendo boas preguntas, perdería. Oye, que está igual a sabes, porque tú si tes así idea do rollo cómico... A ver. Bueno, si acerta esta, vamos a dar a Marcos por gañador. Bueno, podemos facer igualmente unha así definitiva para... Claro, Marcos non contaba eu co rollo este, así tan aplastante de Marcos. Dios mío, Marcos veo aquí para arrasar. Arrasar o completo. Vale, vamos a la, Marcos. Polonia é o programa de sátira política de TV3. Por excelencia. Cal era a súa versión deportiva? Ai, pillámolo, ou non? Pode ser, a ver. Vámoslo ver. A. Cracovia. B. Varsovia. Ou C. Soplica. Tempo. Eu penso que é a Cracovia. A Cracovia. Sí. Estás seguro, non? Non, pero... Non estás seguro? Das tres, creo que... Tes indo un comodín. Non. Non quere gastalo... Non vai a ser que teñamos que facer outra pregunta máis e precise. Por eso. Nun 80% pensaba que é Cracovia. 80%, polo tanto, non hai moito máis que insistirlle. E é correcto, Marcos. Eu creo que vamos a dar a Marcos por vencedor deste concurso. Moi ben. Oye... Marcos chegou aquí cunha idea clara que era gañar o concurso e gañou. E gañou, non? É así, punto. Preparache algunha, pero... Mandache algunha. Merecerá a pena. Branca, por si queres algunha de consolación. Pois veña, consolámonos todos. Imos alá. Veña. Non vai ninguén sin consolar. Veña. A ver. Logo repartidemos o premio. Esta tamén é de nicho. Non repartimos nada, por si a ver se acerta aquí. É de que? De webseries tamén. Ui, non entendes. No. Da TV nin de webseries. Eu nací nos anos 70, que Pero vos entón, saber de que de entendes webs tú? nin de que leches. Se non entendes de TV nin de webseries, que queda aí no medio? Nada. Vamos coa pregunta. Veña, música. Eu confío en ti. Pero que comedia, rollo comedia. Eu sei que ti tes a resposta aquí atrás, solo tes que collela. Veña, se queres chamar a alguén tamén ao momento, igual pode incluso salir. Rubén, chameino, non me colle o teléfono que vou chamar. Vale, pois nada. De que ano é a webserie de animación Cálico Electrónico? Deso sí que me coñezo. Alguén lle gusta por aí ou non? Igual lle sonaba. Eso ten anos. Ten anos. O que se rira, igual tamén o teu comodín, non sei, fixo, igual. Isabel Año. No, pero ten moitos anos. Ten moitos anos eso. Vamos alá. A, opción A, 1995. Opción B, 2004. E opción C, 2008. Tempo. Eu tiña 15 anos en 95. Por aí. Queres que comodín ou non queres? Mira que cando acabe a sintonía, acaba o tempo. No equipo non se enteran de nada, mira que caras. Por aí houve unha risotada. Igual pode pide ser. comodín, dalle Veña, xogo. dalle aí, home, que igual... Sabeis? Esta nena non había nacido. No, pero que o teu é esa parte.
entre 95 e a última descartada. Non me está pedindo comodín, estás levantando, pero non está pedindo. No, dixen, que lle pasa? Que Que lle se irá ao pasa, que baño fai? ou algo. Estou Irá nerviosa. ao baño. 1995, 2004, 2008. É que dende que salen as cousas ata que se fan coñecidas e tal pasan anos, entonces xa é cando saiu, Cando saiu? 95. 95? Igual é moi cedo. 95 non sei se había nin... Por aquí se escoitou algo aí de fondo, imos poñer el oído. Vamos a poñer máis, 2008. 2004, Branca. 4. Sí. Branca, retírate. Que opción me dixe? Díxeme, 95-2000... 4-2008. Ai, é que non teño moita memoria. 2000... É que nos falta unha pantalla aquí para poñer os ocios, eso é certo. Claro. Pero non hai parné, non hai presupuesto. Para próximas edicións levaremos unha pantalla portátil, unha tablet. Unha tablet. Isto é proba e error. Proba e error, sí. Pero entonces vamos a dar un aplauso a Marcos que leva o premio deste concurso. Bueno, non sei se queres dar unhas palabras de agradecemento polo premio recibido, os teus comodíns. Moitas gracias á axuda e a vos. Pois quero decir, moitas gracias á Xunta. Bueno, yo pensaba, Moitas gracias a xo. Que pinta a xuta? que pinta. Unha pregunta de moita xente. Bueno, fair play, Marcos. Fair play. Fair play. Veña, perfecto. Pues Tamén aí. está algo de infusións orballo, gustanche as infusións? Moitísimo. As que máis... Onde vai o micro? É que eu non valo pa isto. As que máis os do Orballo, as miñas favoritas de sempre. Dios, que ben esa publi, ben aí metida. Chicos, Son as máis moitísimas ricas. grazas aos dous. Raciña. Xa podedes Boa, baixar. que casi che pego o nariz. Ai. Podedes baixar, chicos, moitas grazas. Moitas gracias. Ai, Dios mío. Eso é. Que público máis ben mandado. Bueno, que maravilla. Está muteado, tranquila. Deixa aí, que xa non imos baixar. Vale, logo. Bueno. Vale, Antía. Tócache a ti. Son eu, Antía. Eres Bueno, tú. tócame a min, ai, Dios mío. Pero espera, primeiro deixemos que Monse te pregunte a ver que tens que dicir hoxe. Vale, Sí, vamos alá. dalle. Monse, pregúntame o que queiras. Escoitote. Antía, cal é a movida de hoxe? Que movida temos hoxe, Antía? Pois mira, hoxe teño unha movida... Gorda? Hoxe teño unha movida... Gorda? No, bueno, eu creo que é unha movida que está con nós e nos acompaña todo o rato, é a movida da que vai este festival, en realidade, non? Era o seu, non? Eu pensei na miña casa, cando estaba falando comigo mesma desto que está falado, non? Porque casi falei eu máis comigo mesma que... Que conmigo, non? Sí, Sobre a literal. preparación deste rollo, non? Claro, sí. Que non é mentira. Eu pensaba de que vou falar se estou vindo aquí ao festival Rir, non? Pois filla, da comedia, da simple risa e de todo o que abarca, non? Todo isto, tanto pois na ficción, no teatro e tal como na vida mesma. Que pasa? Que claro, é un tema tan amplio que eu dixen, a ver como la coto. Difícil. E a min Tú fas dáseme comedia. mal. Eu fago comedia. Tú fas un show que é improversados. Efectivamente, cando me queirades contratar para o ano que ven no Festival RIR, @improversados, De que vai improversados? A ver, pois é pequena unha compañía publi. de teatro de improvisación musical e en verso. E somos moi divertidos, a verdade que facemos moita comedia, tamén drama, pero bueno, o que iba? Contrataciones por MD. Ademais de isto, que logo falaremos de como a comedia está presente, pois, bueno, o que a mí me axudou, tamén está presente no meu traballo. Eu o primeiro que fixen foi, bueno, voy a buscar la definición de comedia en Google. Entón atopei como distintas definicións, Que che non? dixo Google? Eu, pois mira, entre unha lista enorme de definicións que non sabía que teña tantas definicións a palabra comedia, atopei que un xénero teatral e cinematográfico, Sí. Algo que se lle dá máis importancia, ou un lugar onde se lle dá máis importancia, a situacións que os personaxes dentro pois, do que son as ficcións, un drama visto con distancia, que a min esta é como unha das definicións que máis me Pero gustan. a típica, non? De Que a típica, drama un- con distancia por pequena risa, non? Efectivamente, non? Cando nos pasa calquer cousa super extrapolable a vida que de repente a ves con distancia e dis, ai, Dios, que risa ahora en su momento. En su momento nin vamos. E despois atopei, bueno, había un montón máis de definicións que non me interesaban nada, despois había unha, o sea, tamén cal foi a primeira película de comedia que foi O regador regado dos hermanos Lumière,
aí do 1854 45, Así a non ollo, me eu creo acordo, que así estaría a ben, ollo, sí. igual logo es menos ou máis. E a última definición que a min como me resoou foi que é un suceso da vida real capaz de interesar ou mover hacia a risa. Non, un pouco relacionado tamén co que falábamos do drama, visto dende outra perspectiva. Correcto. Entón, eu pensando nestas definicións e quedándome co tema de como a vida nosa ten comedia e podemos buscala todo o rato, eu refúxome moitísimo no humor. Cando estou nerviosa, xa vedes que estou dicindo unha sarta de estupideces todo o tempo, e tamén cando teño algún problema, non? E despois, reflexionando sobre isto tamén, eu pensaba, eu que fago teatro de impro, sobre todo é o que máis fago, como usamos nos o erro e as situacións cómicas e ridículas. E aí eu pensei, ai, Dios, el ridículo. O sentido do ridículo, non? O ridículo en xeral, sabes? O ridículo ou o sentimento de vergonza cando pasa así unha situación cómica na nosa vida, non? Ou en escena, e como eso, dentro de que xera como un sentimento no momento negativo, como pode ser unha oportunidade. En teatro sí que se ve máis porque agarras ese cabo e levate a outro lado, pero como tamén pode ser unha oportunidade para relativizarnos nos nosos problemas ou nesa situación que de pronto era tan grave e despois quedase pois en nada. Entón, eu pregúntovos, vale, como vivides o ridículo? Que vos fai sentir ou de repente, pois eu que sei, a vergonza allea. A min, por exemplo, a min encántame a vergonza allea. Me lo paso genial. Pero sobre todo se comigo. Eu non podo con ela. O sea, o rollo da vergonza allea é unha cousa... A ver, ainda estou revendo a serie esta de Breaking Bad. Hai un momento nesa serie no que o protagonista como que empeza a dar un discurso, hai un accidente de avión, no instituto faise como unha reunión dos alumnos para falar de que desgracia, non sei que, e ele empeza a xustificar que non foi para tanto, que non sei que era unha situación de vergonza allea, eu non a soporto. O sea, eu, se me poñen de diante unha situación desa, eu estou vendo unha película na cama, por exemplo, e meto debaixo do edredón. Como cando ves un reel así de alguén que está facendo algo que dice, ai, Dios mío, por que? No, pero é terrible, o sea, é unha cousa da vergonza allea, eu vexo alguén unha peli romántica, o rapaz que fai algo ridículo para pedirlle a moza algo, e digo, non pode ser, é que non ten A mí sentido. encántame eso, porque parece absurdo, é divertidísimo. Eu métome debaixo do edredón, tapo os oídos e non, que pase, non. Incluso paso a serie para adiante. Madre mía. Eu non aguanto en absoluto. E como levades vos? Bueno, pregunto se alguén quere falar, que levanta a man, eu achegome co micro. Pois eso, como levades esas situacións, non? Vivir nas propias carnes o ridículo, ou que pensades do ridículo, non? Para min é unha oportunidade, é unha maneira de relativizar, pero igual para vos é unha tortura medieval, non sei, unha cousa. Bueno, eu lanzo esta pregunta. Se alguén quere participar, é complicada de responder, é complicada de responder, moi profunda. Entón, como isto é así un pouco profundo, bueno, ou non, en realidad, tampouco, pero bueno, a miña teima, porque a miña sección vai de teimas que eu teño e punto. Foi a miña deste día. Imos facer tamén como unha especie de concurso con vos, vale? No concurso, porque pero ahora non participan aquí. Non, agora estamos... Eso xa abusamos bastante. Nos solos. Mais que concurso é que nos axudede, sí, que nos axudes a este reto, un reto. Vale, nós imos contar unha anécdota. Ti tes unha anécdota que podes ter por aí, eu sí que a teño, pensada xa dende hai 2 días. Un pouco... En realidad pensada dende moito tempo porque non me sacou da cabeza. De ridícula. Unha anécdota que che pasara a ti que mova a risa, non? Como decía unha das definicións, que sexa que dixeras ti, Dios mío, que ridículo, que cómico, isto podería ser un trozo dunha serie ou dun corto, podería facer un corto con isto, non? O sea, sen problema, como non ides a ir na cámara, isto queda en petit comité, non vos vou preguntar o vosso nome, espacio seguro, nadie lo va a ver. Por se alguén non quere contar. Digo, por se alguén quere contar a maiores unha despois, pero primeiro imos contarnos unha. Vale. Tedes que axudarnos a a ver cal é verdade e cal é mentira. Vale? Veña, eu creo que podo ter unha. Vale. Así un pouco, vale. Isto que vedes aquí é unha especie de medio de comunicación en redes, ou que, e isto deu-nos a oportunidade, porque empezou, e sigue ainda hoxe falando de política moito, pero nós hubo unha situación surrealista que nos aconteceu nas eleccións galegas de hai 2 aniños xa. De repente vímonos na situación de que estábamos facendo unhas orellas de entroido con Besteiro, o candidato socialista,
e de repente apareceu por ali tamén Salvador Illa, hoxe presidente da Generalitat de Cataluña. Digo, en que momento esta absurdez, non? De repente podíamos a facer orellas, tal. O caso é que eso pues, foi unha entrevista que organizamos así, rollo simpático, tal. E no momento de empezar, ese foi un día que o fixemos nun restaurante todo, e Salvador Illa chegou moi cedo, moito antes que Besteiro. Entón, pois, eu estaba cun delantal esperando e de repente aparece Salvador Illa. E digo, hola, Salvador, que tal? Hola, Salvador. Hola, Salvador. Eu non sei que che explicaron, pero vamos facer unhas orellas de entroido, que é un postre moi típico de aquí e tal. E dices, sí, soy sin ningún problema. Eu vengo aquí, tengo todo el día en Galicia con Besteiro e tal. E bueno, pues, como tardou Besteiro, puxes a tomar un café. E eu sentei con el, non? E co seu equipo. E neste momento, pues, Salvador Illa, hoxe presidente de Generalitat de Cataluña, empezou a dicir, pues, la verdad que vengo del avión, estoy un pouco revuelto, y no sé si tomar el café, voy a coger una infusión, porque ando moi mal del estómago. Vamos, que estaba me dicindo o tipo que tiña unha cagarría da hostia. Dun xeito un pouco Moi elegante. fino, eu non o faría así, a verdad. Me cago. Home, sí, pero estamos falando de don Salvador Illa, ¿no? Claro, de repente, pues, no, pero si queres, ¿estás ben? No hai problema. Sí, pero es que me siento muy mal, estoy muy mal del estómago y ahora tengo todo el día por Galicia y no sé qué. Yo sí, puede ser, no voy a acatar el postre e tal. Pero o tipo confesándome con total naturalidade pues, que estaba cagándose. E, de feito, foi en varias ocasións ao baño. E despois, bueno, pues, foi todo o rollo das orellas e tal, que aínda hoxe, para min, é o momento máis surrealista deste canal que temos de Home, a verdade é que facer orellas con políticos é como, bueno, é unha cosa. É unha cosa. Un señor coxe preside pues, a Institución Autonómica de Cataluña, bueno, pues, é un interesante. E ese foi o rollo, que de repente chegar ali, eu cun delantal, no, Salvador, sí, vamos a facer unhas orellas, tal, non sei se che contaron. E o tipo, no, bueno, pues perfectamente, pero me estoy cagando. Como? É punto. Básicamente. Como te sentiches despois de escoitar de palabras de Salvador Illa? Perfectamente me estoy cagando. Hombre, pues comprensivo. Tapacheste cunha sábana, dixeche, no. Comprensivo ante todo, ante unha persoa desa talla, pues que se estuvera, que decía, non vou tomar unha infusión porque o café igual fai peor o asunto, e xa vai todo para baixo, non? Entón, pues, dixe, no, tú tranquilo, se queres non tomar nada, isto vai ser un trámite, pero... Como o teu, un trámite igual. Un trámite interesante. Pero foi realmente absurdo isto. Oh, Dios mío. E no teu caso, tú tamén, co rollo de improvisación, tendo que se pasaría mil cousas. Sí, pasaronme mil cousas, en escena sempre pasan mil cousas, pero eu, hai unha anécdota que me pasou na vida, eu son, bueno, pues unha personaje, la verdad. Eu teño moitísima fobia aos bichos. Ajá. É unha cousa que non podo, Adrián de verdad. pasalle coas arañas, por exemplo. A min con todo Pero bicho fobia viviente absoluta. me pasa, o bicho con todos, no, pero cos bichos, máis se son así como oscuros e voan, é que non podo. Se son escuros e boa, non? Sí, o sea, abres ya, vamos, un catálogo entero de bichos. Vale, entón, eu estaba, pues, fai moitos anos, estaba vivindo nunha casa na zona bella de Santiago. Tiña unha casa así como moi grande e daba un parque, o parque de Belvís, de feito, que é como pois moi verde, moitísimas zonas verdes, moitísimos árboles, o sea, espectacular, bonito e precioso. Que pasa? Espectacular, bonito e precioso, todos os bichos que entran polas ventas cada vez que ventilas. Entón, estaba eu facendo a miña rutina de limpieza, unha vez cada 3 meses, de toda a miña casa. Eu nesa rutina, ten unha explicación porque me estou liando tanto, sempre fago igual, a parte era brao, entón facía moitísimo calor na miña casa, era toda exterior, entón eu estaba pois en bragas, unha camiseta de tiras, unha escoba, música a tope, bueno, pois cantando, bailando e limpando, non? Unha boa rutina, limpando todo, dentro e fora. Entón, entrou pois un abejorro, mira, eu non sei lo que era. Seguramente, agora con perspectiva, miraría e diría, bueno, era así, na miña cabeza ese día era así, enorme. Entón, nada, vexo que entra, eu empezo a tolear pola miña casa, en plan, vete fuera, vete. Entón, empezo a perseguir, claro, o meu outfit era bragas e camiseta de tiras. Está ben. Punch, e descalza. Bueno, sí, con zapatillas de casa. E empezo a perseguir o bicho, non sei que, cascova, tal, non sei que, non sei canto, e ocorreuseme a maravillosa idea de botalo fora de casa, non pola ventá, senón pola porta.
principal. Vale. Entón, abrín a porta, toda exitosa, botei o bicho fora, saín eu tamén, fastídiate, nai! Pechei a porta porque, claro, non quería que volvese a entrar o bicho, pero non acordei que eu quedara fora, en bragas, cunha escoba na man, e camiseta de tiras e pantuflas, o bicho fora, eu celebrando en plan, ganello, esta vez ganello. E de repente, claro, dixen, merda, como entro na miña casa? Si, porque unhas chaves non as levabas. No, claro, no. E aparte, nese momento estaba co móvil, cando entrou o bicho, Sí. eu estaba co móvil na man porque estaba pondo música. Entón era como, bueno, pues estou con o móvil na mano e tal. Pero nese momento, cando estaba eu perseguindo ca escoba, cunha escoba, Dios mío, cando estaba perseguindo ca escoba o bicho, tirei o móvil no sofá, en plan, bueno, venga, que me molesta. O sea, ni móvil, ni O sea, ni chaves. móvil, ni Modo chaves, ni nada. Puta loca. Pues como soy yo. Entón, celebro, vexo a porta, doume conta e digo, Ah, e agora que? que fem? E agora como entro? Entón, claro, como acabou isto? Eu fui pedir axuda aos meus veciños, Veu un besito para ti, vecino, que non me abriste la puerta, estando dentro, non me poideron axudar. Eu A ver, pensando, no, lanzamos, o sea, rompemos unha lanza en favor dese veciño que ve unha tía loca. bueno, en pero soy bragas. su vecina, me conoce. Bueno, onde vai xa, que non vivo ali, pero era como, claro, eu estaba acostumada, é que son un desastre, a deixarme as chaves sempre, era capaz de abrir a miña porta cunha radiografía. Entón era como, bueno, malo será que non teña unha radiografía na casa. Quen non ten unha radiografía na casa? Para poder eu abrir a Unha cousa moi porta. accesible. Entón, isto non pasou, non me abreu, entón, que tiven que facer? Baixar o bar de debaixo da miña casa, que son familia de xente maravillosa. tipo de bar? Entón, pois unha tasca, o DACA. Tasca de Besito para la- señores en tute aí Sí, bailando. señor, claro, un bar de barrio, genial, que é maravilloso. Entón, nada, baixei así posta, Pareceme curiosa a imaxe. así posta, ca miña imaxe, a sentarme para intentar que me deixaran un móvil para poder contactar ca miña veciña, que é amiga que tiña chaves. Bueno, isto foi fai anos, a verdad. E nada, pois isto é a miña situación ridícula, pero con toda a normalidade, sentadiña aí na barra, dicindo, bueno, es lo que hai. Esas Que son as- pasa? Bueno, na miña defensa direi que era como un culote, o sea, en realidad parecía que estaba así como vestida un pouco de verano, pero no había bragas debajo, sabes lo que te digo? Me refiero, era un, Sí, que estaba... un braga sí, culote. sí. Vale. Esta é a miña anécdota. Pois vamos preguntar a ver cal creen que é verdade. Bueno, no, as dúas poden ser verdadeiras As ou dúas poden falsas. ser verdade ou as dúas poden ser falsas. Entón, vamos preguntar primeiro pola túa, pareceche? Dalle. Neste caso, movo meu, vou facer así o... Si que eu xa din os 100.000 pasos, non, Dame 100.000. A ver, non din nin 200. vamos a ver. Vamos por este lado. Marisol, tú xa falache moito. Ou non? Tú que crees? A ver, que dirías? Esta de Antía é verdadeiro ou é falsa? Falsa. Falsa, completamente. Sí. Pero tú víchela. Non. Non, víchela a ela. Non. A pinta de... Pode ser ou non pode ser? Mira que sonrisa. Pode ser. A señora en bragas na calle pode Claro pasar. que pode ser. Claro O me que pode tiro a basura en pijama, o sea que podría ser. Pantuflas tamén. Tú crees que é falsa, non? Vamos facer tamén esta división, entón vamos votar. Por aquí falsa. Tú dirías? Verdadeira. Branca, di que nada. Branca tamén non sei se fiarnos dela porque tampouco no concurso estou moi expelida. Pero... Eso é máis falso que un billete de 11 euros. Por qué? Por moitos detalles. Vamos aos detalles, cuidado. Primeiro levaban a braga, despois era un culot e a porta, o tema da porta. O detalle do móvil, non tiño, pero despois tirei no tal e cual, hai moitas discrepancias, pero o máis importante é que se tes pánico a un bicho, teño pánico ás arañas, ás serpientes e tal, en canto o bicho atravesa o umbral da miña porta, eu alónxome del, pecho a porta comigo dentro e o bicho fora. Ten un pouquiño de razón, Branca, ten un pouco de razón. Tamén, vale, tú estás tirando de lógica. Tampouco temos por que asumir que esta muller tire de lógica no momento Tamén que cho digo, refírome. A ver, digoche que non é, eso non é certo. Blanca coñéceme ben que estivo compartindo comigo aquí a Sí, xente. esta... Coñece a miña enerxía. Vale, perfecto. No paso, no. Eso non pasou, non? Eso non paso. Vale, temos un falso, verdadeiro, falso. Tirei aquí unha pequena bolsa, recollemos. E por aquí, compañeira, tú que dirías? Yo es que iba a decir verdadero, pero con todo lo que ha dicho Blanca, creo que voy a decir falso también. Branca, detective Conan, estaba aquí convencendo os demais. Oye, bueno, é unha argumentación como calquera outra. Tú dices que é falso ahora, entón? Sí, completamente. Vale, bueno, pois eu creo que xa non hai moito que remontar. Tú que dirías? Eu diría verdadeiro, porque ten pinta de tola, a verdade.
De nada. Mandamos un bico Es desde... una Ten aspecto realidad. de que lle pode pasar estas cousas, sí, claro. Es unha realidad. pode ser, Ben da vale. cabeza non estou, non estive nunca, tamén cho Bueno, dixo, por moito que a nosa anfitriona aquí na aula Cantarela vote que é verdadeiro, gana o falso, polo tanto dicimos que é falsa, esta anécdota é verdade ou é mentira? Pois é verdade. Home, como pa... Sí que é certo que, claro, isto foi hai moitísimos anos, Foi indo por aquí. e tampouco, o sea, eu sí que recordo que sentíme super estúpida, tampouco, non podo dicir exactamente pois como era a roupa, e logo tamén, isto sí que é certo, hai que darle un poquito de colorcito, ¿no? Así un poquito de para que haga máis gracia. Que sumaches, a ver, que sumaches? Pero sí que foi, no, eu non sumei moito máis. No. Non sumei moito máis, porque sí que vais ao bar, si podría chamar a miña amiga Isa, que confirmara isto. Como pero din da claro, non me chamada. recordo ben de que levaba posto, tampouco. O sea, sí que recordo o momento de tirar o móvil, isto sí que me acordo. O que pasa é que, claro, sí que non me acordo moi ben como era, como o outfit. Esa pero cagada, vale. sí que recordo, o sea, sí que pasou. Isto pasou, é que eu fago estas cousas. Vale. O sea, fago o Resumo. imbécil, basicamente. Vale. Pois E ten razón Blanca, unha cousa de decir, é que eu quedaría fora, pero a mí Blanca, me nunca- pareció bien perseguirlo. Hola, perdón un momentiño. Que dicía? Que se o bicho vai fora, pa que vai ela fora? É que eso xa é un pouco... ¿Por qué no pienso? Porque está loca. Non Por estou aí, loca, que desde o son- principio. Bueno, veño esta muller que saiu, estive ingresada moitos meses ali en Conxo. Conxo, por exemplo. Sí, sí. Conxo, capital de la con movida esos datos eu mental. xa pensaría, pois será certo. Quere ir co bicho, querese mudar po parque co bicho. Quer ir co No, bicho. sabes que pasa? Que eu son súper despistada, é súper torpe, entón estas cousas... Vale, vamos Pásame. a ir resolvendo, queda pouquiño, que hai máis programación no RIR, por sorte. É verdad, Por sí, sorte, sí. este festivalazo. Vamos votar entón esta primeira anécdota, que foi a de Salvador Illa se caga por la pata abajo. Vamos a ver que votades vos. No teu caso, que opinas? Que pensas? Yo creo que es verdadero. Que é verdadero, non? Como dixo así moi sutil, bueno, es que la verdad que estoy, no sé si Con tomar el mucha café. educación. No sé si tomar el café porque estoy un poquito revuelto. ¿no? Me baila Vale. el ano. Por aquí, Marcos? A ver, a min pareceme moi surrealista. O que pasa que máis daches o acento catalán. Que sabes que yo soc catalá de tota la vida. E aparte Quina movida. a tradición que teñen en Cataluña polo tema do cagané, todo eso, Marcos sempre aportando, calidade. vou dicir que é verdadeira. É verdadeira. Vamos con dúas verdadeiras. A pequena, non sei se sabes quen é Salvadorilla. Síguese. E punto. E Xa está. punto. No, calamos a Claro, boca. que xulgáchela antes É de tempo. certo. Te pido disculpas. Como te chamas? No, Noa, tú crees que é verdadeiro ou que é falso? falso. Ela sabe. É porque crees que é falso. Que dirías? No sé. A Blanca está hater, Hater, sí. Blanca, ahora espera que ahora vou onde ti, muller. A mellor, Tú non é a tes voto, mellor. pero... Veña, tú crees que é falso, non? Vale, perfecto. Aquí a compañeira, Verdadero. verdadeiro. Creo que entón xa gañou o verdadeiro, pero vas votar igualmente. Yo pienso también que el acento catalán lo clavas. Sí. É o único verdadeiro desta historia. Moltes gracias. Pero yo creo que es un ardid para que nos creamos tu anécdota. Yo voto falso. O grupo en xeral votou verdadeiro e, bueno, pues, a ver, a verdade é unha cuestión relativa, non? Sí ou non? Tú sabes. Sí, eu sei. Tú sabes se é verdadeiro ou falso. Eu é que creome todo, entón se me dis así moi serio, me Tú non o parece que é sabes, verdad. non? Eu non o sei. Vale. Pois a anécdota é falsa. É falsa. Eu estuve con Salvadorilla, pero non me chegou a dicir que se cagaba por Pero la pata cagábase abajo. de verdade, non o sabes, No, a ver. el tomou un café e tal, pero non falei moito. Sí que estuve conversando con el, pero non me dixo que se cagaba seguro que despois delicadamente. Podía ter sido, podía Home, ter a sido. ver, ten sentido, tomas café, tal, bueno, Tal, o que se para pode abajo. ser. Caganet, moi ben, Marcos. Bueno, chicos, moitas grazas pola colaboración, por estar este gracias. ratiño connosco. Marchamos, espero que podamos ter máis opcións de facer este Está Falado por Galicia adiante. Jo, por favor. Antía, un gusto. Vémonos noutra, vale, chicos? Gracias, Graciñas. decíamos. Chao, chao.